coa xente, no equipo que te formaches, imagino que será un partido cargado de especial ilusión para ti, non? Bos días, Emilio. Sí, eu estive en 10 anos na Madroa. Para min este partido a verdade é que sí que é moi especial porque nunca xoguei contra o Celta, nada máis que cando era moi cativo, pero sí, teño moitas ganas de xogalo e de traer os 3 puntos. Imagino que haberá algún compañeiro, non? Que siga en inferiores que coincidira contigo. Sí, sí, hai uns cantos que cando eu xogaba aínda están ali, aunque moitos están no primeiro equipo, pero sí, aún queda alguno. Bueno, eles se xogan Iago a amarrar o segundo posto para ter ventaxa de campo na promoción. Bueno, vosotros, como afrontades o partido? Que o que xogades? Porque xa a promoción non podedes acadala e a Copa está moi difícil. Sí que é verdade que chegamos estes dous últimos partidos sen opcións nin de playoff, nin... Bueno, a Copa está moi difícil, como ti dis, pero nós temos que acabar a temporada ben, dar unha boa imaxe e defender o escudo do Lugo e pois traernos os 3 puntos. Bueno, Fortuna pode dominar a posesión, pode correr tamén se ten espazos. Eu non sei que tipo de partido vos interesa en Balaído, xa. Igual que les poden correr e ter o balón, nós tamén podemos facelo. Moitos tramos da temporada tanto corrimos como tivemos a bola, pois nós buscamos facer o noso partido e pois aínda que baixan segundos nós podíamos estar aí perfectamente e pois facer o noso partido. Bueno, tiveron atrancos en xogadas a balón parado, non encaixaron goles. É unha faceta que podedes aproveitar. Sí, sí que é verdade que casi todos os filiales que eu tamén estuve no filial o punto débil sempre é o balón parado, entonces sí que hai que aproveitar esas xogadas e intentar facer aí goles. Chegaches do mercado de inverno do Promesas, levas 10 partidos, casi 800 minutos, un gol marcado. Bueno, como valoras a túa actuación no Lugo nesta segunda volta, ya? No, sí que é verdade que dende que cheguei xoguei prácticamente todo por unha cousa ou por outra, pero bueno, eu adapteime moi ben ao club, a verdade, estou moi contento tanto ca cidade, ca afición, co club en xeral, e pois a miña actuación eu creo que é moi boa e pois oxalá os últimos 2 partidos sexan igual. O sea, que contento de haber cambiado, non? Do Valladolid Promesas ao Lugo. Sí, sí, moi contento, moi contento. E a vindeira temporada tes contrato aquí tamén, non? Coido que hasta junio do 28 asinaches, non? Sí, quedanme 2 anos de contrato e pois moi contento de ter 2 anos máis e de dar pasos neste gran club. Bueno, como lateral dereito, con Iago Cecais rematabades por dentro como interiores, agora con Ares é diferente, tamén xogaches na posición de lateral esquerdo. Contanos un pouco esa evolución que tiveches ao longo desta segunda volta. Sí que é verdade que con Iago pedíanos os laterais máis por dentro, unha faceta que eu sempre fun un lateral máis profundo, como agora con Alex que nos pide máis profundidade. Sí que é verdade que con Iago tamén me sentía cómodo meténdome por dentro porque é unha posición nova e eu creo que adapteime moi ben, pero con Alex con profundidade que é donde levo xogando toda a mi vida, pois tamén me veo moi cómodo. E na esquerda, pois, he xogado moita parte da miña carreira na esquerda por unhas cousas ou por outras, entonces moi cómodo onde me pida o míster para cumplir.